Hoxe viñemos ata Salceda de Caselas para vivir a ida dos 16avos de final da Europa League entre o PAOK e o Real Club Celta de Vigo coa peña Corvos Celestes. A Peña pois naceu no 1999, a verdade é que tuvo anos moi bons. Nos últimos sí que empezou a baixar a actividade, entonces decidimos fai 2 anos collela, cambiarlle o nome. Un cambio de nome un tanto peculiar e a historia non deixa indiferente a ninguén. Queríamos buscar algo relacionado con Salceda, estaba a raíña Aragonta, pensamos Aragonta, bueno, raíña Urraca en galego como é? Corvo. No, pega. Bueno, pero pega non mola moito. Corvo, quedou o nome, ao final dunha mala traducción foi o que saiu. Corvos Celestes. Corvos Celestes. E o partido arrancaba con este ambientazo dentro da peña e con este outro por parte dos afeccionados do PAOK dentro do estadio, deixando claro por que é coñecido como o Inferno Grego. Minuto 34 e chegaba o gol do Príncipe das Bateas para adiantar o Celta na eliminatoria. Uns minutos máis tarde e a piques de chegar ao descanso, o propio Aspas asistía a Suedberg que poñía o 0-2 no marcador no minuto 43. E no minuto 77, Alexander Jeremejev recortaba distancias para o PAOK poñendo 1-2 no electrónico. Final do partido, gañou o Celta 1-2 fronte ao PAOK, que rompe deste xeito unha xeira de máis dun ano sen que ningún equipo gañe no Inferno Grego. Ademais, é o primeiro equipo español en facelo en toda a historia. O Celta fixo un bo partido e un bo resultado. E a tope coa volta en Balaídos que imos gañar, por suposto. É pan comido, facilísimo. Este ano sí que chegamos ao final.